fábrica de telas, de tecidos, ata o ano 60. E o que sucedeu ali foi que esa fábrica empregaba 300 mulleres. E esas mulleres eran prácticamente as únicas que nesa poboación facían os cartos na casa. Entón, que sucedía? Elas cobraban os sábados, e os sábados saían do traballo e mercaban as compras da semana para elas, para as persoas que vivían na súa aldea. E entón, en Vila Santar, máis ben en Présaras, desenvolverse un núcleo urbano moi importante. Elas contan que antes en Présaras que había 11 ultramarinos, carnicerías, tendas, que era que os vendedores ambulantes achegábanse a Présaras daquela para vender. Entón era un núcleo urbano moi importante, onde as mulleres eran as que tiñan os cartos. A fábrica ardeu no 62, entón elas contan como despois do 62 o pobo foi morrendo pouco a pouco. E algunhas emigraron, e se foronse a Coruña, ou saíron, e outras quedaron. Entón as que quedaron contan un pouco o pobo como foi cambiando a raíz do peche da fábrica, claro. A peor, claro. Claro. A decadencia. A decadencia, sí, a decadencia porque era moita xente que traballaba, eran as mulleres que traballaban e eran cartos. Elas o que contan é que estamos falando máis ou menos do posguerra e que daquela cartos era unha cousa que prácticamente non existía e elas tiñan cartos. Entón elas tiñan un poder social moi importante.